Dous fuxitivos da zona das Rías Baixas entre os 10 prófugos máis buscados pola Policía Nacional. Un deles é Baltasar Vilar Durán, un narcotraficante camades coñecido como Saro. O outro é, segundo Cousido Vieites, o cura salesiano condenado por abusar de varios menores. Que tal? Moi boa noite. De seguido lles ampliamos esta información antes titulares. Ferida grave unha muller en Ribeira despois de caer dende a fiestra da súa vivenda dunha altura duns 10 metros. Ao parecer estaba limpando unha fiestra. Os alcaldes do PSOE acusan a presidencia da Mancomunidade do Salnés de romper os acordos. Denuncian que a convocatoria do pleno que se celebrará mañá inclúe na orde do día o nomeamento unilateral da vicepresidencia. O Parque de Maquinaria da Deputación de Pontevedra é agora un centro operativo. Hoxe inauguráronse as novas instalacións deste servizo no polígono de Barro. O verán non para en Pontevedra. O Concello presentou hoxe un programa de festas con máis de 400 actividades. Boiro segue inmerso nas súas festas de verán. Este luns as peñas invadiron o Parque da Cachada para medir forzas nos xogos máis disparatados. Estamos nas novas do día. Comezamos. Dous fuxitivos da zona das Rías Baixas entre os 10 prófugos máis buscados pola Policía Nacional. Un deles é Baltasar Vilar Durán, coñecido como Saro, está condenado a 45 anos de cadea por delitos de tráfico de drogas. Era un recoñecido condutor de planeadoras e as investigacións policiais relacionano con narcotráfico colombiano. Actualmente ten 67 anos e leva desaparecido dende o ano 2013 tras coñecer as condenas de 22 anos de prisión pola Operación Tabaiba e de 11 pola súa participación no alixo de cocaína do buque Ratonero. No momento da súa detención en Madeira, Saro dirixíase ao barco pilotando unha planeadora. Outro fuxitivo que aparece nesta lista é, segundo Cousido Vieites, de 42 anos e natural de Vigo, foi condenado a unha pena de 32 anos de cadea por abusar de menores de idade cando era profesor de relixión. O home cura salesiano fora detido en 2019 despois dun campamento organizado nun colexio de Cambados. Un home de 75 anos faleceu onte en Vila García. Foi atropelado cando tentaba cruzar un paso de peóns diante da entrada principal do Parque da Praia de Compostela. Un médico que pilotaba unha moto e pasaba polo lugar parou e tratou de reanimalo mentres non chegaba unha ambulancia. Incluso foi mobilizado un helicóptero do 061 que aterrou na praia, pero as asistencias non puideron máis que certificar a súa morte. Pouco despois, unha muller que saía das casas que están na finca de Artime fronte ao Parque da Compostela recoñeceu o accidentado, que resultou ser o seu home. A vítima era un veciño de Madrid e estaba a pasar unha tempada de vacacións coa familia no concello Vilagarcián. Segundo fontes municipais, o semáforo estaba en vermello cando se produciu o accidente e o home estaba a cruzar. Así as cousas, veciños da zona denuncian que estaba variado e non cambiaba de cor para permitir o paso. Ferida grave unha muller en Ribeira despois de caer dende a fiestra da súa vivenda dunha altura duns 10 metros. O suceso producíase a última hora da tarde de onte na avenida da Coruña. Ao parecer a vítima atopábase limpando os cristais dunha das fiestras do seu piso no segundo andar. Por razóns que se descoñecen, precipitouse ao chan. Tiña feridas en varias partes do seu corpo e tamén na cabeza, aínda que se atopaba consciente. Foi trasladada nunha ambulancia do 061 Hospital da Barbanza, onde continúa ingresada con pronóstico reservado. Seguimos en Ribeira. Ali a Policía Nacional investiga a posible autoría de destrozos en varios roubos a vehículos estacionados en diversas rúas da localidade esta pasada fin de semana. Segundo informaron fontes próximas ao caso, os delitos producíronse na Rúa Mendiño, próxima a Mariño de Ribera, e nas rúas Talleres, Hermanos Nervión e Correos. Resultaron afectados ao redor duns 10 vehículos. En todos os casos, o mesmo modus operandi. O autor ou posibles autores dos feitos estragaron unha das ventanillas do coche para acceder posteriormente ao interior, onde apareceu todo esparexido. Descoñécese polo de agora se lograron facerse con algún botín, xa que na maioría dos casos os seus propietarios non botaron nada en falla.
O equipo de goberno de Outes, formado por Compromiso Outes, BNG e Partido Socialista, convoca unha concentración para este mércores polos recortes de persoal sanitario. A protesta será ás 8:30 da tarde diante do Centro de Saúde. A través dun comunicado, o Executivo outense manifesta a súa profunda preocupación por toda a situación que se está a dar no ambulatorio da localidade. Segundo informaron, logo de manter conversas tanto co persoal do centro como tamén coa nova xerencia da área sanitaria de Santiago Barbanza, todo apunta a que o número de médicos de familia vai a reducirse dos 5 actuais a só 3, dos cales 2 van a ser estudantes MIR de último ano. Isto prodúcese pola xubilación de 4 dos 5 médicos nos vindeiros meses, dos que tan só 2 se van sustituir con 2 residentes. Dende o Concello consideran que nestas circunstancias a calidade da atención médica á veciñanza, en boa medida formada por xente maior, vaise ver resentida. A maiores, na reunión mantida co novo xerente da área sanitaria, comunicóuselle tamén a decisión de mover a pediatra de Outes para Noia durante os meses de xullo e agosto, para así atender aos nenos de Lousame, Porto do Son e Noia. Ante esta situación que consideran desproporcionada, convocan unha concentración para mañá mércores ás 8:30 da tarde diante do Centro de Saúde, a que convidan a todos os veciños a asistir. Pouco durou a calma no seo da Mancomunidade do Salnés. A convocatoria dunha nova sesión plenaria para mañá rompe, segundo os alcaldes socialistas, os acordos acadados. Denuncian que se inclúe na orde do día o nomeamento da vicepresidencia de xeito unilateral. Aseguran os rexedores que a proposta suscita dúbidas legais en canto á súa conformidade cos estatutos actuais e ameaza con alterar de maneira inxusta e arbitraria a correlación de forzas políticas no seo da Mancomunidade. Refírense en concreto á Comisión Executiva. O órgano está composto por 9 membros, un por cada concello. 5 son alcaldes do Partido Socialista e 4 do Partido Popular. A intención da presidencia do ente comarcal sería nomear un membro alleo como vicepresidente, un posto pro que inicialmente propoñían a Sabela Fole, voceira do PP en Cambados. Ademais, os socialistas denuncian que esta manobra rompe o acordo acadado entre PSOE e PP, polo cal se crearía unha comisión para definir o procedimento axeitado pro nomeamento da vicepresidencia. Ante esta situación que os alcaldes socialistas cualifican de golpe de Estado, fan un chamamento ao presidente para que rectifique e respecte os estatutos da Mancomunidade e os acordos acadados. O Concello do Grove primeiro, o Concello do Salnés en plantexar a posibilidade de cobrar unha taxa turística aos seus visitantes. O alcalde José Antonio Cacabelos considera que é de sentido común que os turistas colaboren economicamente co mantemento das infraestructuras públicas. Por iso plantexaríase o cobro de entre 1 e 2 euros por noite. Iso sí, matiza Cacabelos que a proposta non se refire a que exista masificación no municipio ou a turismofobia. A intención do rexedor é levar a proposta ao pleno municipal pero xa durante os meses de inverno. Antes abordaría a cuestión cos diferentes partidos da corporación. Tras coñecer este plantexamento do Concello do Grove, dende a Deputación de Pontevedra, o seu presidente pediu rigor. Defende Luís López que o que é preciso é promover un destino sustentable e desestacionalizado e alertou das mensaxes que poden mandar aos visitantes, dixo este tipo de medidas. Que debemos ser cuidadosos ca mensaxe que estamos a mandar, desde o momento en que pódese deducir que aquí estamos moi saturados e non é o caso. Por tanto, eu, insisto, pediría especial rigor, especial cuidado nas manifestacións que se realizan e traballar en ter un destino sustentable como estamos a facer todas partes e nun destino Rías Baixas que de por si xa é sustentable. Que gracias a ese turismo son moitos os negocios que se implantan, moitas licencias que se recaudan, é un motor da economía e do emprego, neste caso, pois, do Concello de Grove. As cousas tampouco non podemos obvialas. Unha administración non está para ser financieiramente igualar o capítulo de ingresos co de gastos. O Parque de Maquinaria da Deputación de Pontevedra é agora un centro operativo, un cambio de denominación que acompaña a estrea das novas instalacións deste servizo no polígono de Barro. Trátase dunha base moderna, ampliada e renovada, que contou cun investimento de 2,75 millóns de euros. Será a sede do Servizo Provincial de Infraestructuras, do Parque Móvil e do aparello loxístico da institución.
O Parque de Maquinaria da Deputación de Pontevedra xa ten nova sede no Polígono Industrial de Barro, un cambio de localización dende Xunqueira de Alba que permitiu ampliar a súa función. Agora funcionará como centro operativo, como sede do Servizo Provincial de Infraestructuras, do Parque Móvil e do aparello loxístico da institución. Hai xestión, hai un traballo técnico moi arduo en circunstancias como estas que aportan solucións con carácter inmediato, hai esforzo, hai o que hai en calquera obra, pequenos incidencias que se superan sempre e, por suposto, hai equipamentos. O equipamento ocupa unha parcela de 8.700 metros cadrados e para a súa construción foi preciso un investimento de 2,75 millóns de euros. Trátase dun edificio de 2 plantas con espazos polivalentes, vestiarios e oficinas, unha nave destinada a taller, un almacén central, boxes de lavado e aparcadoiro. É unha obra que nos vai a permitir facer outras moitas. Desde aquí vai ser a base de futuras obras. Recordemos que a parcela que ocupaba o Parque de Maquinaria na Xunqueira de Alba é actualmente unha zona verde aberta á cidadanía. Para o seu acondicionamento foi precisa unha achega de máis de 1,5 millóns de euros. E a semente deste centro operativo sabedes que estaba en Alba, na Xunqueira, onde no mes de abril pois ali poñíamos a disposición de todos os pontevedreses un espazo, un pulmón verde na cidade, na capital da provincia, e agora que ten esta continuidade aquí, é a segunda parte, é o que empezou ben alá na Xunqueira, pois remata extraordinariamente ben aquí no polígono de Outeda Barro. Ademais deste centro operativo, o polígono de Barro acolle outros servizos da Deputación de Pontevedra, como un viveiro de empresas e a oficina de transformación comunitaria. Facemos unha pausa para a publicidade e voltamos de contado. Preto de 400 actividades para non parar durante todo o verán. É a proposta do Concello de Pontevedra para os meses de xullo, agosto e setembro. Haberá para todos os públicos, serán gratuitas e no espazo público. Destacando, como non, a Semana Grande da cidade, as festas da Peregrina do 10 ou 19 de agosto ou a Feira Franca os días 6 e 7 de setembro. Pontevedra non terá parada nos meses de xullo, agosto e setembro. O Concello presentou hoxe o seu programa das festas de verán con case 400 actividades. E chamámoslle o verán que non para porque é un programa amplísimo de actividades que acércanse a 400 actividades, un programa variadísimo, descentralizado, porque vai haber actividades tamén en Barros, en San Roque, Santiaguiño, Monteporreiro, actividades de rúa, cine, títeres, concertos, moi variados. A Festa dos Libros e o Senda Festa abriron a programación esta fin de semana. Seguiránlle o ciclo Cinema Estrelas do 9 ao 13 de xullo, a Romaría de San Benitiño 11, o Memorial Ricardo Portela do 12 ao 14, ou Titirivedra e Itineranta. Xullo continuará coas festas de Santiaguiño do Burgo e cunha das novidades da programación, os concertos Feroz, os días 27 e 28. Por todas as prazas onde van a actuar artistas de Pontevedra, cantantes de Pontevedra, e que van a incluir no seu repertorio música de películas, de cine, para facer unha homenaxe aos premios Feroz que vamos a celebrar tanto no ano 2025 como 2026 na cidade de Pontevedra, non? As xornadas musicais de San Roque, Animatrón, o ciclo Con Voz de Muller, o Festixeve, o Festival de Jazz e Blues e o Urbana Monteporreiro son outras das citas imperdibles do mes de agosto, que ten como epicentro a Semana Grande da cidade, as festas da Peregrina. Vai haber un concerto sorpresa o día 12 de agosto, luns, no marco das festas da Peregrina, e que, bueno, pues é sorpresa porque non podemos decir de quen se trata, de quen é a persoa que actúa nese concerto, non?
Ademais deste concerto sorpresa, durante as peregrinas pasarán pola cidade El Drogas, de la Osa, Nil Moliner, Xinova, Mondra, Fillas de Casandra ou Pimpinela. A programación complétase coa festa do Demo, a Feira Chalana, Meleira e a Feira Franca, que porá o broche de ouro verán Pontevedrés os días 6 e 7 de setembro. Esta mañá botaba a andar en Ribeira, no Centro Cultural Lustres Rivas, o curso de verán da Universidade de Santiago titulado A Lingua Galega no século XXI, Desafíos e Fronteiras. Prolongarase ata o vindeiro mércores coa participación de destacados poñentes que abordarán este tema dende diferentes eixos, como poden ser a transmisión e o mantemento da lingua, as linguas e a migración en Galicia ou as novas tecnoloxías lingüísticas. No arranque do curso tomou parte o secretario xeral da Lingua da Xunta de Galicia, Valentín García Gómez, que estivo acompañado da concelleira de Educación, Cruz Ribadulla, e dos dous directores do curso, membros da Real Academia Galega e catedráticos da USC, Enrique Monteagudo e Xosé Luís Regueira. A Pobra volverá a encher de música este verán as rúas e prazas ao ritmo dos sons da vila. A actividade desenvolverase durante os meses de xullo e agosto. Está previsto a realización dun total de 9 concertos, música en directo en diferentes espazos abertos da vila, entre semana, co fin de dinamizar así a actividade hostaleira e comercial durante os meses de xullo e agosto. Este será un dos obxectivos, pero non o único. Dende o Concello pretenden darlle tamén visibilidade aos grupos da zona. Que se pretende tamén? Cal é o obxectivo de facer Sons da Vila? Tamén darlle un espacio aos grupos máis pequeniños, que ao mellor non teñen a posibilidade de tocar en grandes festivais ou en outras ubicacións. Por eso queremos que teñan este espacio na Pobra, non, donde poder amosar a súa música e amosar un pouco o que crean. Entre os grupos convidados figuran os Barbansónicos, Colocón, Rocolas, Mar da Vila ou Caras B, entre outros. A maioría das actuacións serán ás 9 da noite, agás nas xornadas do 18 de xullo e o 8 e o 22 de agosto, que serán ás 8. Boiro chegou ao Ecuador das súas festas coa celebración do Luns das Peñas. Ademais dos xogos no Parque da Cachada, os asistentes desfrutaron da Festa da Auga. Seguen así unhas celebracións que a pasada fin de semana puxeron en valor a súa cultura con exaltacións tan tradicionais como a malla do centeo. O Parque da Cachada converteuse hoxe no epicentro das festas de Boiro coa celebración do Día das Peñas. Ademais de medir forzas nos xogos máis disparatados, os asistentes acabaron a xornada pasados por auga. A investigadora boirense Vera García Outeiral foi este ano encargada de dar o mangueirazo de honra na Festa da Auga. Empezamos agora ás 12:30 cos xogos, a partir das 2 menos cuartos temos mangueirazo de honra que este ano dedicamos a boirense, que é a investigadora científica Vera García Outeiral. Despois teremos a Festa da Auga a partir das 2 e ao mesmo tempo sesión DJ con Bruno DJ hasta as 3:30. Este luns das Peñas marca o ecuador das festas de Boiro que viviron a súa fin de semana grande este sábado e domingo, nos que tradición e modernidade se fusionaron nun amplo programa, con actividades tan espectaculares como a malla do centeo. Levamos xa 3 días intensos, este é o cuarto día das festas e a verdade é que está salindo todo previsto. Estamos vendo como a xente está moi contenta con esta programación. Sí, verdad que hubo esos detractores ao principio, bueno, estamos demostrando que é un bo cartel e, bueno, esperemos que estos 3 días que quedan contando con hoxe siga o mismo transcurso e, bueno, dende aquí a seguir animando a xente a que veña a Boiro a disfrutar destas festas que para min son as mellores festas de toda Galicia. Tras estes días nos que non se rexistrou ningunha incidencia, queda aínda por diante a traca final. Mañá o prato forte será a actuación da París de Noia, mentres que o mércores pechará o programa un tributo a Tina Turner. Muros celebrou esta fin de semana a 19ª edición das Xornadas de Cultura Mariñeira. As embarcacións tradicionais centraron boa parte da programación que puxo en valor o gran patrimonio marítimo desta vila e de toda a comarca. Os muradáns retrocederon esta fin de semana varios séculos para celebrar as xornadas de Muros Mira o Mar, que buscan poñer en valor a inxente cultura mariñeira desta vila. Vestidos de época, ateigaron as principais rúas do casco histórico para disfrutar das numerosas actividades que se desenvolveron durante toda a fin de semana. Obradoiros, concertos, artesanía, degustacións gastronómicas e todo tipo de eventos lúdicos que tiveron o seu epicentro no mercado mariñeiro. A navegación foi tamén protagonista, posto que o programa de Muros Mira o Mar acollía tamén un
encontro de embarcacións tradicionais. A música foi tamén outro dos pratos fortes cos concertos de Xangai e Guadi Galego, así como agrupacións tradicionais como Ximiela, Faltriqueira, Longarela, Agrocobo e Xeitura. Éxito de público no Rompetiño Jump que se celebrou durante a fin de semana en Porto do Son. Durante 3 días a cultura urbana encheu a localidade sonense con exhibicións de skate, parkour, básquet 3x3 ou BMX. Os concertos concentraron tamén gran afluencia de público coas actuacións de Lazowi, Denom, Dirty Sack ou Kawasaki. Nesta 8ª edición o festival consolidouse xa como un referente en toda Galicia con preto de 12.000 asistentes que quixeron desfrutar da extensa programación que se desenvolveu de venres a domingo. A 12ª concentración moteira Rosa dos Ventos reunirá esta fin de semana en Poio a preto de 9.000 persoas. Celebrarase do venres 12 ao domingo 14 enchendo de actividades a contornada seca e con participantes chegados de toda España e Portugal. Nos creemos que é un evento que en este caso ten unha repercusión no desenrollo socioeconómico do noso concello, é dicir, ademais de facer unha aportación importante de moteiros que van a pasar todo o fin de semana aquí, pois atrae a moitos visitantes que lle gusta o mundo da moto, que van a vir a comprobar esas motos, é dicir, os hotéis, o que todas as plazas hoteleiras, a ocupación está moi alta para o próximo fin de semana, en algún caso rozan xa o cartel de completo. Un pouco decir, invitarvos a todos a disfrutar con nós en Poio este fin de semana. O importante é que viñades con seguridade, que, como digo sempre, importante claro que é vir, pero tamén é volver. Segundo explicou Manuel Torres, este ano inclúense importantes novidades. As actividades comezarán o venres ás 8:30 da tarde co pase stunt do especialista V. Campos e posteriormente farase unha ruta de antorchas polas rúas do concello. Ademais, pola noite actuarán Tropa do Carallo, a nova banda de Evaristo Páramos e Calle del Ruido. Xo sábado a sesión vermú será ás 12 do mediodía e pola tarde haberá xogos moteros e animación antes do paso polas rúas do concello. Ás 6 realizarase unha degustación de mexillón galego preparado polo estrela Michelin Pepe Solla. Antes da cena de confraternidade, na que tamén se entregarán trofeos aos moteiros máis destacados desta edición, organizarase un novo pase stunt. A medianoite está programado un tributo a Guns N' Roses a cargo da banda Guns N' Rosas e a noite rematará con discoteca móvil. A última xornada o domingo arrancará ás 12 do mediodía cunha ruta moteira pola contorna con paradas e picoteos para todos os asistentes. A despedida será coa comida de confraternidade ás 3 do mediodía na carpa habilitada. A pasada fin de semana a praia do Preguntoiro en Vilaxoán acolleu a segunda edición da travesía nado polo dano cerebral. A cita celebrouse o sábado e participaron ao redor dun 100 de persoas, 15 delas con dano cerebral adquirido. No sabía nadar, por eso es una experiencia para mí doble, ¿verdad? Doblemente feliz, porque aparte de aprender a nadar, muchas cosas puedo hacer, como técnicas de flotabilidad, de relajación, de nadar propiamente dicho, y no sé, es fantástico. Se hai algún usuario que xa fixo esta travesía algún ano anterior e como que perfecciona as técnicas, e hai algúns que sí que empezaron este ano de novo e bueno, sí que se lles viu moita mellora, porque o primeiro obxectivo era entrar en auga e non ter medo á auga, nin a meter a cabeza dentro de auga, e agora que fagan un largo para eles e para nós como terapeutas sí que é un gran logro e para eles ten que ser unha satisfacción enorme. A travesía márcase nas actividades que a entidade Dano Cerebral Galicia desenvolve para fomentar o ocio e o deporte inclusivos. Ofrecen ás persoas con dano cerebral os apoios que precisan para que poidan participar neste tipo de actividades, garantindo a accesibilidade universal e o exercicio do dereito ao ocio de todos. A travesía é unha proba solidaria non competitiva que busca dar visibilidade ao dano cerebral adquirido. Tamén aposta pola promoción de hábitos de vida saudable a través da práctica do deporte para contribuir á prevención desta doenza. Ata aquí chegou a edición deste luns das Novas do Día. A actualidade volve mañá a Canal Rías Baixas a partir das 9:30 da noite. Sexan felices.